Aceptaron la insuficiencia, porque tenemos quedan dúas plantas libres. Que veña a notarse. Xa está. Vale. Sigues en Vila de Cruces, estamos en Vila de Cruces, sigues allí. Y por la tarde Deja esto otra vez. A ver si... Primeira vez, que eu non son globo aerostático. O sea, isto é máis que nada para que vexo o conselleiro. A ver se vai a... Que fan que xa non. É que o de Pontevedra Como entrar? Xa. Non, pero imos un allá. Bichos que hai que e a auga capta do Porto de Mouros, do Coro, 56 millóns de litros diarios, nos parece. Litros, 56 millóns. Hola. Cando empezamos? Xa me pillou Xosé porque me faban un Como é? Non, ainda non está. Xiana, avisade cando empece. Ah, vale. Hola, bo día. Benvidas a un novo lanzamento das cápsulas da nosa, a Axencia Espacial Escolar Galega. Desta volta asistiremos ao despegue da última das nosas cápsulas, a Marumasat 7. Hola, bo día a todos e todas. Nós somos Nico e Pablo, e con a nosa compañeira Xiana en realización de cámara e Unai na realización do directo, imos a presentar este lanzamento. Os 4 cursamos primeiro de bachiller no IES Marco do Camballón e estamos na previa na Cidade da Cultura en Santiago de Compostela do lanzamento da Marumasat 7, que terá lugar ali atrás, en poucos minutos. Como todos os anos, o lanzamento está previsto para as 12 horas españolas. Neste previo, imos contar os obxectivos desta nova misión, así como, se é posible, levardes algunha sorpresa. Seguro que xa coñecedes o noso proxecto, pero se non é así, contámosvos. A nosa Axencia Espacial Escolar Galega é un proxecto educativo que envolve a varios centros de secundaria e bacharelato galegos. Leva en marcha dende o curso 14-15 e este ano incorporáronse 2 máis. Actualmente participan o IES Miraflores, o Arzobispo Xelmírez II, o CPI O Cruce, o IES Eduardo Pondal, o CE de Panxón e o IES Marco do Camballón, un total de 6 centros educativos repartidos por toda Galiza.
Desde que a nosa se puxe en marcha, tiveron lugar 6 lanzamentos, das Marumasats 1 a 6, e imos vos contar cales son as novidades deste ano. Veña, comezamos co nome da misión. Este ano decideuse que o nome era Misión Irmandiña. E por que leva ese nome? Foi o resultado dunha votación entre varios nomes que escollemos no último congreso da nosa, o 25 de febreiro. Foi o nome que máis lle gustou á maioría, verdade? Exacto, se queres, podemos falar agora dos obxectivos e experimentos que van estar nesta Marumasat 7. Sí, pareceme ben. Hai varias novidades. No noso centro encargámonos dun deses experimentos. Trataremos de facer unha estimación do radio terrestre a través das imaxes que vai proporcionar a GoPro que leva o globo. Empregando o que sabemos de trigonometría, que estudamos este curso máis a fondo, debemos de ser quen de obter unha aproximación máis ou menos boa do radio da Terra, dos 6.300 km que ten aproximadamente. Un dos grandes problemas dos anos pasados era o gran angular da cámara, e esperemos que estas deformacións típicas non nos sea unha mala pasada, refírome ao efecto ollo de peixe. Esperemos que non. Xa tratamos de configurar a cámara cos parámetros de grabación adecuados e para reducir o seu mínimo impacto. Asti, pasa pa aí. Presidente. Outro dos experimentos busca avaliar a resistencia dos tardígrados en condicións extremas. Sabedes o que son? O que? As condicións extremas? Home, si, o frío, a radiación que hai na estratosfera. Digo os tardígrados, se sabes o que son. Son os bichiños, non? Correcto, os compañeiros que se encargan do experimento analizarán a resistencia dos tardígrados á presión ínfima, temperaturas baixo cero, índices de radiación ultravioleta moi altos. Esperemos que teñan sorte e a ver que contan despois da viaxe. Temos tempo de seguir cos experimentos, non? Sí, polo que se ve, aínda están cos preparativos para o lanzamento. Vamos chamar a Anaís, que é unha antiga alumna de Ismarco do Camballón que está estudando biología. Como primeira pregunta, que son os tardígrados? Serás capaz de explicar máis ou menos o que son? Pois os tardígrados son como pequenos osiños que atopamos nos musgos e nos na carreira vímolos ao microscopio e quedámonos todos flipando porque son unha pasada. Pois esta parte do experimento está moi guai porque queremos saber canto van a resistir. Curioso. Outra pregunta. Como foi a tua experiencia o ano que participaches neste proxecto? Eu recordo o ano que participei neste proxecto con moita ilusión porque pasámoslo genial, foi o ano que caeu en Quiroga, tuvemos que ir buscar a cápsula ao medio do monte e estuvo moi guai. Moitas grazas por estar aquí o teu tempo. Seguimos. Podedes traballar na Radio Galega? Igual no queres subir ni Dentro del rato son claves de calle. Yo subí más que Un saludo para Fallas e Paco de Luz que están atentos ao que poida pasar con este logo desde Alicante. Gracias por a súa atención. Temos que estar atentos para a conta atrás. Sí, non nos lo queremos perder. Mentras tanto, podemos seguir cos experimentos. Outro dos institutos vai colocar unhas placas termoeléctricas que se chaman placas Peltier.
e que se transforman o frío exterior da cápsula en enerxía. Queren estudar se iso pode ser unha fonte de alimentación fiável para o resto de experimentos e lanzamentos futuros. Máis cousas. Ti crees nos extraterrestres? Creo neles como nas meigas. A velos hainos, por... Pois porque imos facer algo ben interesante. Non imos buscar extraterrestres, exactamente, pero parécese. Vai un experimento que tomará mostras da atmósfera en niveles altos para ver se somos capaces de capturar fungos ou bacterias que anden por ali flotando. Sería flipante saber que tipo de hai nesas altas alturas. Sí, este ano a cápsula tamén vai levar un NFC, que é un dispositivo de comunicación de campo cercano e que permite que alguén achegue o seu móvil ao NFC e acceda ao conxunto de información sobre o proxecto NOSA. Desa maneira tamén será máis doada de localizada. O último experimento será un sistema de comunicación LoRa, que xa se empregou en lanzamentos anteriores. Co que aprendemos ali, imos intentar mellorar o alcance e mesmo probar comunicación bidireccional coa cápsula. Iso será moi interesante de cara a posteriores lanzamentos. Pois moi interesante todo. Agora imos ver como van os preparativos. Non está. Damos unha chica. Vou chamar a Xuxa. Ala, a viaxar. Xa está. A viaxar. A facerlle a competencia a Elon Musk. Está desmuteado. Sí, está desmuteado. Boas, vemos polo comentario que Sergio Vázquez preguntónos en que frecuencia se emitirá a sonda e teño que responder 404.00, Sergio Vázquez. Gracias.
Imos a buscar a alguén que este nesta praza para ver se lle poderemos facer algunhas preguntas sobre que opina deste proxecto. Perdón, poderíamos haber hecho unha entrevista? Sí, claro. Que opina sobre este proxecto? Claro, lo de Maru Casal parece moi interesante, la verdade. Moi interesante como xente dos institutos reúnese e foi un proxecto así de importante, como elevar un globo cunha son de uns tardígrados para subir ao espacio. Cal é o experimento que mellor pintou máis interesante che parece, para a túa opinión? Pois o que fixeron o ano pasado ca inteligencia artificial, pareceme... No, pero deste ano. Deste ano? Sí, por favor. O dos tardígrados, claramente. Vale, moitas grazas, con máis entrevista. Grazas. Moitas grazas. Un placer. Está. A cápsula está prevista según as inteligencias artificial que vai caer na zona do Dozón, en Lalín. Cerca de Chantada. Xa que hai xente no directo que é de Chantada, por se te interesa dar unha volta por allí, se nos axudas a encontrala. Qué gracioso, Cristina. Cogemos a la novia Santi. No, yo voy a llorar. Bueno, vale, vamos a preguntar. Sería el Vamos a entrevistar a Chema. Bueno, nos quedan un rato entrevistando.
No puedo grabar. No, sí, vamos a hablar. Teñe que botar con la. Claro, no. É aquela cámara, vale? Pequenos tamén, Vamos a ver. Lamentamos ter tanta repetición. Podemos entrevistar a máis. Se queredes busco algún grupo. Sí, porque hai un... Pero non sei se saberá. Bueno, nada. Temos unhas expresas queríamos comunicar que ao final de todo vai haber unha entrevista sorpresa, unha gran entrevista. Pero mentres, para facer un pouco de tempo, vamos a entrevistar a un compañeiro noso que forma parte de todo o proceso tecnolóxico para facer esta grabación. Boa, Sonai, cursa no mesmo curso que nós, primeiro bachillerato, ni es Marco Camión. Poderíanos explicar un pouco como vai todo isto, directo e todo? Pois, a ver, eu utilicei o programa que se chama OBS, desde aí tens que programar a cámara, pois eso todo, o tema do directo, tens que copiar un alcance, unha contraseña e poñela en YouTube Studio, e desde aí darlle a emitir en directo, pois comeza a misión cando ti lle mandes. E o tema da conexión a internet, como foi, porque estamos nunha plaza onde o internet é frouxo,
Para isto fai falta ter unha gran conexión a internet. Pois aquí, por exemplo, conectáronos por un alargador de cable, conectáronos o wifi aquí e tomalo ao lado mediante un cable blanco para que vaya máis rápida a conexión a internet. Moitas gracias, Unai. Gracias pola tua aportación. Ahora imos entrevistar a un dos elaboradores do Caixa. Pero pregunta, con que materiais está elaborada esa caixa? A caixa ahora mismo está a caixa de polispam, leva papel de burbuxa para a caída, despois leva mantas térmicas para que sexa máis fácil de recoller. Vista. Como foi o proceso na elaboración da caixa? En que asignaturas o facíades? Facíamos en tecnología. Despois a mellor en produccións tamén, dándolle un pouco de retocando, que quede todo ben e todo perfecto. Moitas gracias. Nada. Para a corriente para... Hay que enfocarlo. Vamos a entrevistar ao coordinador para todos preguntar como vai este proceso. Espero que pase igual con Ben, temos aquí outro compañeiro da nosa clase, Adrián Lorenzo, tamén cursa a prima de bachiller no Marco do Camallón, é o coordinador do atado do globo. Esperemos que este ano saia todo ben e non marche como ano pasado. Como vai o proceso de atado? Pois este ano a verdade é que vexo todo bastante máis organizado, somos máis xente e está dando frutos. Eso sí, imos un pouquiño tarde, pero eu creo que vai ser bon. Vendo como vai todo o proceso, canto lle botarías? Imos un pouco tarde, canto crees que pasará hasta que se poida lanzar o globo? Estamos a piques, de feito xa estamos rematando o atado da cápsula. Falta o último nona máis. Diríxome inmediatamente para ele. Moitas gracias, pronto comezará a conta atrás. Gracias. Vamos a entrevistar. Santiago no responde mal. Sí, ahora.
É do 2009. Ti trae. Vamos a coche. A por coche. O conselleiro. Ai, ponse tenso. A ver. A ver, os poñeremos todos. Vai quedar estos dos. Levade aí. Poñede onde sodes vos. Aquí ponte no Villa de Cruces. No Villa de Cruces? Villa de Cruces, estudamos no Marco do Camballón. Pois eu non estudei aí, eu estudei no Colegio Nosa Señora da Piedad. Eu tamén. Eu non. Aquí temos a nosa entrevista sorpresa. Primeira pregunta, que opinas sobre este tipo de proxectos educativos? Bueno, a opinión terá que dar vos, eu creo que é moi divertido, pero aparte de ser moi divertido e moi creativo, tamén ten moitas connotacións educativas, porque eu creo que ao final vades ter capacidade para aprender moito en base a un traballo práctico como este, vades estudiar matemática, vades estudiar biología, vades estudiar xeografía, vades traballar en diferentes ámbitos de coñecemento e o vades a facer dun xeito, creo que divertido e dun xeito práctico. Moitas gracias. Segunda pregunta, que crees que precisan esta clase de proxectos para garantizar a súa continuidade? Bueno, que necesitan é que haya ilusión por parte do profesorado e que haya ganas de facelo por parte dos alumnos. Se o profesorado e o alumnado manteñen a ilusión e manteñen as ganas de facer cousas, dende logo pois a administración educativa, neste caso a Consellería, vai nos apoiar, porque creo que son moi importantes para desenvolver proxectos desde a perspectiva do análisis competencial e aprender os contidos, a parte práctica dos contidos que teven nas aulas. Gustaríache seguir presenciando este tipo de proxectos? Bueno, é a primeira vez que veño. Estou un pouco impactado porque os chavales están aí, ou estades, todos moi motivados, moi concentrados, moi ilusionados, e creo que é moi importante porque estades facendo unha simulación de algo tan impactante como lanzar un pequeno satélite ao espacio, e creo que é moi positivo, sobre todo ver o alto nivel que tedes os alumnos. Escoitei algúns alumnos aí de diferentes colexios, aquí estades 7 colexios repartidos pola xeografía de Galicia, e percibín que hai moi bo nivel de coñecemento, moi bo nivel educativo nos alumnos que estades aquí. Non sei se o sabías, pero o Globo vai caer cerca de Lalín. Animarías a ir ao rescate? Hai 2 plazas libres no taxi. Bueno, podía caer incluso nunha deida miña, da miña familia. Ten en conta que eu son de Lalín, pero como colexo as Cruces. Vivo entre Lalín e as Cruces, vos sois das Cruces, co cual pode caer en calquer sitio. O gallá podes ir, porque seguro que é moi divertido e supoño que será pois, unha ilusión grande cando se topa. Pero bueno, tenes que ir vos. Tedes que localizalo, tedes que coller co GPS ver como funciona, tedes que facer trigonometría, tedes que localizar a vía de comunicación, tedes que sacar toda a información que se recolleu, fotografías, datos estadísticos, datos de presión atmosférica, da altitude, moita información ca cual vades a poder traballar, co cual se traballo vos, e tedes que facelo ben. Vale, unha última pregunta respecto a línea de cruces. De que equipo da comarca do Deza eres? Pois eu de pequeno xugaba no Rápido de Sello, que era a miña parroquia, o Rápido de Sello. Que a vos eran vos sonan, que eres moi novos, era un equipo que íbamos xogar ás parroquias, unhas parroquias contra outras, e depois de pequeno cheguei a xogar algunha cando era juvenil ou cadete ou algo así, nos juvenil do Ladín, de fútbol, pero depois xoguei a baloncesto, moito tempo, neste caso, no equipo de Ladín de baloncesto. Bueno, pois hasta aquí é todo, moitísimas gracias por estar aquí presente e espero que che guste e que sigas vindo polo longo dos anos. Pois gracias a vos, e hai que poñerlle un entrevistero, poñerlle o micrófono cerca da voz, porque senón non se escoita. Vale, veña, moito ánimo. Nada, a ver como sale, porque o cámara estaba aí... A ver como sale.
Grabaste. Sí, sí, sí. Está todo grabado. Mira, dan 2 minutos, me chamaron do aeropuerto e, claro, me dixo, hai 20, lanzade. Digo por... Avisaste? Avisei a... José Luis, vais a con megafonía. Vou levar esta. Que acaba de dar o aeropuerto vía. Vamos allá, José, o micro que está de pé. Que va para localizar o... Por lo menos vamos a intentar. No, hemos parado. ¿En qué momento? Ay, cómo me filman. Hola. Pero muy a seguimos cara atrás. Vas despacendo, como se fuera baixando. Semedo. Veña, non teñades medo. Non teñades medo. Semedo. No, 10, 9 para atrás. 10, 9. 10, 9. Oh, pero vamos.
Temos que facer unha conta atrás, o que? Cando diga, entonces... Non había un micro. Sí, aí, cando digade, cando diga. Vamos. Veña, xa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, xa! Vuela, vuela. ¿Qué tal? Que no eres tú, es Alejandro. O que ya todo vaya ben e poidamos recuperar a cápsula sen problemas e o antes posible. Sí, o gallá, hai moito traballo en xogo, así que esperamos que non haxa problemas. En fin, nós vamos pechar a retransmisión. Foi un placer compartir con vosco o lanzamento e agardamos vos noutro intento. Despedimos, seguid atentas á canle da nosa, pois nos próximos días poderemos ver as imaxes que Maruma Saz vai grabando. Un saúdo a todos e a todas e até outra. Deica logo!